Hola, fillo. Estou a falar co contestador da túa casa. No, non tolei. Sei que se quero falar contigo, teño que chamar o teléfono móvil que che deron na ONG. Que non escoitarás esta mensaxe hasta que esteas de volta do estranxeiro. Chegarás a túa casa e atoparás todas estas mensaxes da túa nai. E sei que ao principio has enfadarte un pouco, pero se o pensas ben, é mellor así. Ti estás aí, curando nenos, e eu estou tan orgullosa que non podo facer esta chamada. Ben, esta sí, estou na facendo. A que non podo facer é a outra. Esa en que ti estarías outro lado e que faría que colleses un avión. Eu non podo consentir iso. Podo aturar moitas cousas, estou nas aturando, pero iso non, que ti sufras non. Así que aquí estou, a falar co contestador da túa casa, porque necesito que saibas o que me está a pasar, pero tamén necesito que non o escoites aínda. Pensei que podo irte chamando para contarte o que me sucede. E xa despois, cando volvas, con tranquilidade, vas escoitando a modo todo isto. Se pensas ben, isto é un pouco como estes programas de madrugada aos que chama a xente para confesarse. Falan como se non se estivese a escoitar ninguén e contano todo. Que teño un amante, que levan anos namorados do cuñado, que de vez en por ir un día a ver o mar. Non debe ser tan difícil. Tan só hai que pensar que ninguén te escoita do outro lado da liña. Só hai que coller forzas e dicilo. Teño cancro. Con metástase. Xa está. Xa o dixen.